Reducir a pegada de carbono, pero tamén o gasto enerxético para as arcas municipais. Estes son os obxectivos do Concello de Ribeira, que segue a instalar paneis solares en diversas instalacións públicas. Desta volta destinarán 44.000 euros para dotar destes equipamentos a Oficina de Turismo, a Comisaría da Policía Local e o Centro de Deportes de Raqueta en Coroso. Agora, dentro do Concello de Ribeira, queremos investir outros 44.000 euros para ampliar esa rede de paneis solares ao centro de Raqueta, tamén á Comisaría da Policía Local, así como á Oficina de Turismo do noso Concello. Con estas actuacións e con estes investimentos pretendemos reducir a pegada de carbono coa que o Concello de Ribeira pretende contribuir aos obxectivos de desenvolvemento sustentable e a Axenda 2030 marcada polo Goberno do Estado, pero tamén facer aforros económicos e poder destinar esas contías a outras necesidades que nos demanda a poboación. Estas tres instalacións véñense sumar a outros edificios públicos que xa contan con placas solares como o Auditorio, a Casa do Concello, a Unidade de Condutas Aditivas ou o Polideportivo da Fieiteira, onde xa se reduciu considerablemente o gasto en enerxía. Indicar que xa estamos conseguindo aforros económicos importantes, especialmente nos centros de grande consumo enerxético, como pode ser o Auditorio Municipal ou o Complexo Polideportivo da Fieiteira, con grandes cantidades de auga que se quentan cada día, tamén con moita enerxía eléctrica que se consume. O que estamos facendo é, en primeiro lugar, instalar paneis solares para reducir esos consumos e tamén reducir a contaminación por efectos de gases contaminantes, pero tamén a sustitución de cambio de luminarias a tipo LED que son de baixo consumo e, por tanto, tamén conseguimos aforros económicos importantes e, con eses aforros, destinar os cartos a actuacións que nos demanda a propia poboación e moitas actuacións que son unhas necesidades básicas, non? Podémolos destinar a reforzar os servizos públicos que prestamos ou, por exemplo, a mantementos das propias instalacións. A intención do Executivo é seguir a dotar de placas de enerxía solar a todos os edificios públicos do municipio.